Bueno, desde Esquerra Unida apoyamos desde o inicio as marchas a dignidade. Consideramos que un atropelo aos dereitos sociais e democráticos que unha persoa poida ser condenada con 5 anos e 8 meses de prisión por manifestarse polos dereitos de todos e todas, todas estábamos na movilización de marzo de 2014 en Madrid, poderían ternos reprimido e poderían ternos collido a calquera de nós, e dende logo todo o apoio para o compañeiro Cao, e imos estar no Carballiño trasladando a nosa posición en contra da lei Mordaza, en contra da represión dos movimentos sociais, e por suposto queremos que este xuízo remate precisamente cunha anulación das penas que se están. Se está a ensañar na persoa dun veciño do Carballiño, Emilio David Cao, donde o Ministerio Fiscal, por non facer nada, por non cometer o máis mínimo delicto, está a solicitar unha pena de cadea de 5 anos e 8 meses. Pensamos que, sin ser el único caso, evidentemente, é un compañeiro que simboliza esta loucura a donde nos leva o réximen pola vía represiva, pola vía da lei Corcuera, pola vía da lei de partidos políticos e pola vía da lei Mordaza. Estamos aquí para facer presentación desta nova movilización, chamando ás traballadoras, aos traballadores, ás galegas e aos galegos, para que esteamos firmes no Carballiño o vindeiro sábado, día 3, ás 12 da mañán, nunha manifestación que vai a ser masiva, evidentemente, e que vai a partir da Praza Mayor do Carballiño. Esas son as razóns, de unha maneira expresada, de unha maneira sintética, que nos levan a estar na rúa, as marchas da dignidade, que un movimento de movimentos entendemos que é fundamental a presión coa movilización. Non hai solución sen a movilización na rúa. A pesar de todo, a pesar de, digamos, da represión e dos intentos inquisidores por parte do Estado de frear a reivindicación popular, se houve que existir, seguir organizado políticamente, algún tipo de medida represora e coercitiva vai frear a miña actividade política, sobre grandes rasgos, non teño que dicir.